Algúns cambios despois da promoción a controlador de dominio. Ben, xa temos convertido o noso equipo servidor en un controlador de dominio. Agora queda toda unha chea de traballo para que comece a poder facer algún servicio útil. Antes de pasar ao seguinte paso, que consistiría en pasarlo a modo nativo 2003 para aumentar as súas prestacións e rendemento, vimos a revisar algunhas cuestións que son importantes para o traballo que temos despois. Imos ver primeiro unha revisión de algúns dos cambios que tiveron lugar como consecuencia da promoción de este servidor a controlador de dominio, e despois imos a facer un breve percorrido pola consola usuarios e equipos do directorio activo, porque utilízase moitísimo e temos que saber utilizarla ben. Ben, primeiro, vamos co primeiro punto. Ben, despois da promoción deste servidor a controlador de dominio, temos que aparecen novas consolas administrativas que permitirán administrar diversos aspectos do directorio activo. En concreto, temos a consola directiva de seguridade do dominio, a consola directiva de seguridade do controlador de dominio. É dicir, esta consola permitiría administrar a directiva de seguridade sobre os controladores de dominio, sobre os servidores que desenvolven o rol de controlador de dominio no directorio activo. E esta directiva de seguridade do dominio sería unha directiva que se aplica a todos os equipos e a todos os usuarios do dominio. Temos outra consola, dominios e confianzas do directorio activo, que permitiría configurar pois precisamente eso, as confianzas, as relacións de confianza entre distintos dominios que forman parte dunha árbore ou de un bosque. Esta consola prácticamente non a tocaremos, porque isto se utiliza únicamente en directorios activos moi grandes que abranguen pois varios dominios, subdominios DNS para empresas moi grandes, que non é o caso. Outra das consolas que temos por aquí é a consola sitios e servicios do directorio activo, que permite facer varias cousas, entre quizás a máis importante é configurar o tema dos sitios. O tema dos sitios ten que ver coa topoloxía ou a estrutura física do directorio activo, é dicir, cando temos varias intranets conectadas por enlaces lentos ou pouco fiables. Por exemplo, unha empresa que ten unha casa matriz en Cangas e logo ten sucursais, pois unha en Vigo e outra en A Coruña. E queremos que todos os equipos e todos os usuarios desa empresa, independentemente de se fan o seu traballo en Cangas, en Vigo ou na Coruña, pois teñan acceso ao directorio activo, a inicien sesión no dominio, etc. Pois neste caso teríamos que configurar os distintos controladores de dominio para que traballaran en distintos sitios e así optimizar o tráfico de replicación entre sitios. Nese caso teríamos que vir a esta consola. Por último, a consola que máis se utiliza na configuración do directorio activo sería a consola de usuarios e equipos do directorio activo. Hai outra consola máis que non aparece aquí, que é a consola que permite administrar o esquema do directorio activo, que por defecto non se instala porque non é necesario normalmente modificar o esquema do directorio activo, pero tamén existe esa posibilidade. Ben, así que esas son as consolas principais que aparecen despois da instalación. Así que as directivas de seguridade de dominio, a consola de directiva de seguridade do controlador de dominio, que en realidade se aplica a todos os controladores de dominio, a consola dominios e confianzas, a consola sitios e servicios do directorio activo e a consola usuarios e equipos do directorio activo, que é a que máis se utiliza. Entón xa teríamos cuberto este punto. O directorio no que se almacenan os ficheiros soporte da base de datos do directorio activo. Ben, pois se abrimos o explorador de ficheiros, vamos á carpeta C, Windows, e aquí hai un cartafol
que chamase NTDS, que é precisamente o que propón por defecto o instalador do directorio activo, e aquí se atopan os ficheiros que dan soporte a base de datos do directorio activo. Aquí estaría toda a información de contas de usuario, grupos, todos os obxetos do directorio activo, etc. E, polo tanto, vital proteger esta carpeta e facer copias de seguridade con relativa frecuencia. Outra carpeta importante, NTFRS, se utilizaría para o sistema de replicación de ficheiros. Outra carpeta que tamén se pregunta na instalación é sysvol. Temos a carpeta sysvol e dentro de sysvol outra carpeta sysvol que podemos observar que está compartida en rede, porque se ve aí esa maniño que indica que está compartida en rede. Ben, dentro da carpeta sysvol teríamos unha carpeta que ten o nome do dominio, un nome igual que o nome de DNS de dominio, na que aparece unha carta-fol que se chama policies e outro scripts. Policies son o que se traduce normalmente como directivas. E que son as directivas? Ben, neste caso que aparecen con estes identificadores tan raros, que son identificadores únicos universales, pois estas dúas directivas se coinciden, serían como nomes así un pouco técnicos de as directivas que aparecen na consola de ferramentas administrativas, directiva de seguridade do dominio e directiva de seguridade do controlador do dominio. Aí estaría almacenada a información. E para que valen? Vemos que dentro hai un par de carpetas, o cartafoles machine e user, e en esta directiva tamén. Ben, pois aquí hai unha serie de ficheiros e datos, pode que estean baleiras, non hai ninguna directiva, que cando cada equipo da rede e cada usuario inicia sesión no dominio, se conectan ao controlador do dominio a esta carpeta compartida e collen información de aquí que necesariamente teñen que aplicar para forzar a configuración da máquina. Por exemplo, unha directiva podría ser impedir a un usuario administrador local cambiar os parámetros de configuración de rede dun equipo concreto, ou unha directiva podría facer que se instalase automáticamente en todos os equipos que cumplen cun criterio un software determinado como un procesador de textos ou unha actualización de software. Scripts contén precisamente eso, scripts que teñen que executarse automáticamente cando un equipo do dominio ou un usuario ou un grupo de equipos ou un grupo de usuarios inician sesión. Ben, con eso temos cuberto os dos seguintes puntos, que serían precisamente isto, temos isto xa e isto. Imos agora ao seguinte elemento, a consola de usuarios e equipos do directorio activo, que é, sin dúbida alguna, a consola que máis se utiliza para o que é a tarefa de administración inicial e o mantemento do sistema. Ben, para acceder á consola de usuarios e equipos do directorio activo, facemos clic en Inicio, Ferramentas administrativas, Usuarios e equipos do directorio activo. Ábrese a consola Usuarios e equipos do directorio activo. Outro xeito máis rápido e máis profesional podería ser, por exemplo, executar, posto que é unha consola, imos a ver o nome concreto desa consola. Buscamos aquí, ponemos enriba do elemento, botón dereito co rato, propiedades, esa consola chamase dsa.msc. Ben, imos a ver se é verdade. Inicio, executar, dsa.msc. Efectivamente, a consola é a mesma, usuarios e equipos do directorio activo. Así que, polo menos, temos dous xeitos de abrir a consola. Ben, esta consola podemos observar que por defecto ten un nodo principal que amosa precisamente usuarios e equipos do directorio activo e está conectado ao servidor-zen.empresa.local. Temos aquí unha especie de cartafol e temos aquí outro que representa o dominio, e dentro dese dominio hai outra serie de cartafoles que se van a chamar contenedores. Hai varios tipos de contenedores, como veremos agora. Ben, o primeiro contenedor, o built-in, ou traducido como o contenedor integrado, é un contenedor que contén contas de grupo
preconfeccionadas ou precreadas cando se está o directorio activo, que xa están preparadas para cumplir con distintos roles de configuración do servidor, e cada unha destas contas, calquera usuario que se engade a unha conta desas ten os privilexios asignados a esa conta e pode realizar certas tarefas que de outro xeito non podería. Podemos observar que o tipo de conta é grupo de seguridade local de dominio, traducida como dominio local, ou máis técnicamente local é unha conta local de dominio, porque tamén hai contas de grupo local de equipo. Por eso dai ven o tema de conta local, de grupo local, pode ser de equipo ou de dominio. Despois temos aquí outro contenedor computers, que por defecto é que se crea para cada vez que un equipo se une ao dominio, pois aparece aquí metido neste contenedor por defecto. Logo poderemos moverlo, como veremos. Temos tamén unha unidade organizativa. Este tipo de contenedor é unha unidade organizativa porque aparece aí con ese simboliño de unha especie de libro que representa o directorio activo. E xa aparece dentro deste unidade organizativa de controladores de dominio, o único controlador de dominio que hai. Como os controladores de dominio desenvolven un papel ou un rol fundamental en todo o funcionamento do sistema, pois se engaden normalmente nun contenedor, en unha unidade organizativa específica para eles, para poder configurar e personalizar moitísimo máis a configuración desa unidade, sin que afecten cambios de outras unidades. Aquí en principio non aparece nada, veremos despois que sí, se aplicamos a vista avanzada. No contenedor usuarios aparecen contas de usuario predefinidas. Digamos que estas son contas integradas e son de grupo, porque aparecen dúas cabeciñas para cada conta. Aquí temos contas de grupo e de usuario. As de usuario son as que aparecen unha cabeciña e as de grupo aparecen dúas cabeciñas. Efectivamente, aquí sabemos que tipo usuario, grupo de seguridade, local de dominio, e esta é unha conta global. Ben, como curiosidade, temos aquí esta conta que é proba antes de cpromo. Si recordamos, antes de promover o servidor a controlar o dominio, creamos unha conta de usuario local. No proceso de promoción a controlar o dominio, había un aviso de que todas as contas de usuario locais serían eliminadas. Xa falamos de que eso non era de todo verdade, non é que sean eliminadas, sino que deixan de ser contas de usuario local e pasan a ser contas de usuario de dominio. E aquí está a proba. Ben, estos serían os aspectos fundamentais. Agora, sobre os contenedores. Se facemos clic co botón dereito, en algúns contenedores aparecen unha serie de opcións no menú contextual, en outros non. Por exemplo, neste contenedor usuarios aparece delegar control. Aquí tamén aparece delegar control. En domain controllers tamén aparece delegar control. En computers aparece e en built-in non aparece delegar control, porque teñen distintas funcións. E que consiste delegar control? Ben, esta é unha das características moi potentes do directorio activo, dos sistemas estes, que permiten asustar ou dar permisos moi personalizados a certos usuarios que en outros sistemas en principio non é fácil de facer. Por exemplo, imaginemos que temos un directorio activo nunha rede que abrangue, por exemplo, Cangas e Vigo. Queremos o administrador da rede normalmente se atopa en Cangas. A veces é necesario resetar a contraseña dun usuario na rede de Vigo ou crear unha nova conta de usuario. En vez de ter que, por exemplo, avisar o administrador de Cangas para que faga o traballo, poderíamos delegar control nunha persona da rede de Vigo para que desenvolver a función de crear contas de usuario ou resetear contraseñas. Poderíamos darlle permiso únicamente para eso e non para outras cousas. É dicir, que en vez de facer a esa persona administrador e entregarlle plenos poderes, se lle podría dar exactamente os poderes necesarios para a función concreta que ten que desenvolver. Isto sería pois unha aplicación máis do principio do mínimo privilexio, dar a cada usuario os poderes que necesita para facer o seu traballo, pero ningún máis. Ben, outro dos elementos que temos que se facemos clic co botón dereito a parte de delegar é en propiedades, aparece unha única pestaña. Ben, agora vamos a ver que pasa se pasamos a outra forma de vista.
ver características avanzadas. Escollemos esta opción. O primeiro que atopamos é que aparecen máis contenedores, vale? En segundo lugar, tamén veremos que aparecen en propiedades novos elementos. Seguridade, aparecen listas de control de acceso discrecional para administrar os elementos que hai dentro dese contenedor e asignar permisos de acceso. Se parece un pouquiño a interface ás listas de control de acceso do sistema de ficheiros NTFS, pero non ten os mesmos permisos, é distinto. A idea xeral é igual, pero digamos que os permisos e todos os detalles son distintos, porque claro, non son ficheiros nin cartafoles, sino que son obxectos do directorio activo. En algún dos elementos aparecerá en propiedades un elemento novo que é a directiva de grupo. Este é un elemento moi potente para configurar de xeito moi personalizado como ten que comportarse cada un dos equipos do directorio activo e ademais tamén que opcións de configuración, que se permite e que non se permite a cada usuario do directorio activo. Esta interface é a interface que aparece no sistema. A interface que temos aquí para administrar directivas de grupo é un pouco primitiva, é a interface que aparece no Windows Server na primeira versión. Como podemos atopar, este é un Windows Server Enterprise Edition, non é tan siquera un Service Pack 1. Veremos que, cando sea unha versión máis moderna, afortunadamente aparece un sistema de administrar as directivas de grupo moitísimo máis potente, que é a consola de directivas, de administración de directivas de grupo, que a verdade é que está moi ben, como veremos. Permitirá ver todas as directivas de un xeito centralizado que existen, se están activas, se non están activas, se están bloqueadas, se admiten a herencia, se deben propagarse necesariamente hacia abaixo. Permiten ver os conxuntos resultables de aplicación de directivas en subconxuntos de equipos da rede ou de aplicables a grupos, de usuarios, etc. Mais adiante cubriremos ese punto. Ben, así que o importante daqui é que temos que recordar que hai un elemento que é características avanzadas que permite ver máis e facer máis. Eu penso que normalmente é mellor sempre traballar cos características avanzadas habilitadas. Pero ben, simplemente temos que recordar que está aí. E con isto, pues rematamos todos os elementos desta presentación. Moitas gracias pola tua atención. Hasta logo.